Ola a todos, hoxe estamos nun deses lugares polos que pasamos moitas veces, pero que poucas veces paramos. A culpa ten un pouquiño a autovía, que nos vai andar ás presas, pero o caso é que por este lugar pasou durante toda a historia todo tipo de xente. Pasaron reis, pasaron contrabandistas, pasaron cacharreiras, persoas que iban pra Sega, seguen pasando peregrins e camioneiros. Pois nós decidimos que esta noite non pasábamos, que quedábamos, concretamente no lugar do Cañizo, porque aquí vive un home de 86 anos, un sabio chamado Faustino Luis Seoane, que leva tocando a gaita desde que ten 12 anos. Ademais de tocar a gaita, construiu os seus propios instrumentos e algunhas con chave. Por riba de ser músico e de ser artesán, Faustino podenos falar dos outros traballos, porque foi camioneiro, foi xastre, traballou na terra, pero sobre todo é un especialista nas festas da contorna, porque estaba en todas. Tocou nos fiadeiros, tocou nas bodas, tocou nas noites de reis, que chegaban a durar aquelas festas ata 8 días. O caso é que el tocaba só, con clarinete, con charanga ou co seu grupo, Airiños do Cañizo. O caso é que el sempre estaba ali, e esta noite temos o señor Faustino no Alalá. Vivir nun lugar polo que pasa moita xente dalle unha perspectiva máis aberta do mundo. Quizais por iso Faustino mira a vida sen extrañarse de case nada. Non perdeu a curiosidade de cando era novo nin a serenidade que dan os anos, e el ten, atención ao dato, 86 anos, o que confirma as nosas sospeitas de que a música é o elixir da eterna xuventude, sobre todo se se combina coa amizade, coa compañía de outros músicos, ou coas charlas e coa complicidade dos compañeiros de pesca, ou cun simple intercambio de palabras cos que pasan polo Cañizo, aínda que veñan do cabo do mundo. E, sobre todo, o efecto rexuvenecedor da música é infalible cando se combina co afecto da familia e dos amigos. En este caso, o afecto é grande porque ata lle fixeron unha homenaxe, pero iso vémolo despois. Antes temos que coñecer a este gaiteiro elegante, clásico, humilde e virtuoso, Faustino Luis Seoane. Eu, de logo, non lle teño envidia a ningún gaiteiro a tocar, a cualquiera gaiteiro. E sei que os hai vos, mellor que a min. É un gaiteiro elegante, que prácticamente non move os dedos, pero fai cantidad de adornos. Escoitas unha cousa e logo, cando lle ves os dedos, parece que non leva traballo ningún, non? Un crack, un absoluto crack. O Cañizo é un deses sitios que a moitos viaxeiros nos pode dar a falsa impresión de que quedaron apartados. Será porque o mundo visto desde unha autovía sempre vai demasiado rápido, pero se probades a desviarvos á estrada xeral, comprobades de contado que ademais do noso coche, todo parece ir máis despacio. As casas, as persoas fanse como máis reais, como se foran collendo forma. E xa se nos desviamos da estrada xeral cara a unha aldea, entón o tempo deixa de marcarnos o ritmo e un descobre que hai lugares como este, o Cañizo, nos que un pode pararse a mirar con atención como todo se transforma. Hai xente que di que é bo que vayan as autovías porque así a xente pois hai menos tráfico pola carretera normal. Si, andase mellor pola general, queda máis libre, que antes formaban os coches colas de por aquí hasta 7 kilómetros. 7? De cola, uns pegados aos outros. Da Gudiña hasta aquí xa directamente. Desde Madrid viñan por aquí, había, a veces estaban dando
Cola, 7 kilómetros de cola, que non había onde meterse. E todo iso desapareceu ca autovía? Eso agora coa autovía desapareceu. Claro, pero tamén virá menos xente. Non, a xente máis ainda. Ven máis que antes? máis que antes. Ah, pero, pero a autovía desvía todo o tráfico ese diario, pois marcha todo pola autovía. Ah, entonces estades na gloria, quitaronvos o tráfico? Solo paran nos pueblos os que ten que parar aquí, unha tal aquí o Cañizo, na Gudiña, entrar e volver a salir, entonces sí, aí é onde hai o tráfico. Ajá. O que hoxe en día son os camioneiros e conductores que pasan a toda velocidade por unha autoestrada que bordea o Cañizo, no seu día eran comerciantes, contrabandistas, cacharreiros e todo tipo de persoas que pasaban polo medio da aldea, cada un ca súa historia. Agora andando só pasan os peregrinos, que veñen tan cansos como viñan antes os que volvían da Sega de Castela, ou os arrieiros, que sempre paraban no Cañizo. O objeto que tiña isto, pois viña un carro coas mulas e chegaba aí que paraba, petaballe aquí, abrían e dabanlle por aquí, sirvían, isto volía de bandeja. Pedían un cuarterón, e se puñan a comer pan, que traían eles de Castilla, e vivían aguardiente e ruta. Hai os deslados tamén igual que isto. E por aquí por arriba tamén os hai. Os carromados iban por onde as cruces. Podemos seguir a ruta hasta as cruces. Mira, tamén pasaban os chatarreiros de Zamora. Tamén, os cacharreiros, chamaban eran cacharreiros. Cacharreiros. Traían un mulo cunhas angarillas e traían cacharros, e entonces aproveitaban todo, vendían os cacharros e levaban todo o que había, trapos vellos que sobraban, toda a roupa vella, levaban todo o que era de lana, levaban todo. E de algodón igual, non quedaba nada. Aproveitábase todo de a lana, e agora estamos agora que hai quen ten ovellas e rapan a lata as ovellas e non hai quen a quira, non a compra naide. E eles levaban todo á fábrica e cargaban un camión de trapos. E a cambio dos trapos que che daban cacharros? Cacharros. Era un trueque, era un cambio? Sí, cambio, facían cambio. Puñan un peso, eles puñan o peso ao cacharro e o que pagaban era pouco polos trapos, pero o poder de trapos dabanlle un cacharro. Bueno. Dabanlle un cacharro, vendían así moitas cousas. Ademais de ser punto de encontro para comerciantes, o Cañizo sempre tivo tamén o seu punto místico. Está situado na Ruta da Prata, en pleno Camiño de Santiago, así que entre os valados de pedra e as leiras un atópase con monumentos relixiosos, porque din as lendas que non todos os que pasan polos camiños son deste mundo nin veñen con boas intencións, así que para espantar as meigas e os malos augurios están os fermosísimos cruceiros que levan aquí centos de anos. Aí que era o camiño antigo, antes de facer a carretera. Hasta aquí chegaban os calvarios antes, en procesión. Bendecían este centeno, veis os centenos que hai por aquí, bendecían os centenos. Era a bendición do pan, se lle chamaba. Estes monumentos son de toda a vida. Mira, que é dunha pedra anteira, a cruz esa, Moi buenas. Foi cambiando o tipo de xente que foi pasando cos anos. E agora pasan peregrinos. Sí, ese sí que ven. Este é un fenómeno novo, non? Sí, cambiou o ambiente, cambiou todo. Eses pasan andando e aí marchan coa súa mochiliña, van de parador en parador de aquí a Santiago. E ti como ves eso? Eu digo para min, dice, ten que ter boa fuerza de voluntad, eses señores, porque hai días fríos e malos e aí van coa mochiliña andando e apañando frío, digo. Que fuerza de voluntad terán toda esa xente que pasa diariamente, peregrinos. E veñen de todas as partes do mundo, relaciónase cos veciños cando pasan? Sí, nos saludan a todo o mundo, son atentos, sí. Tendes que ir aprendendo idiomas, Sí. Pasar ir ao camiño e xa, botar unha parrafada en alemán. Nos agora que aprenden eles, os que se botan fora, aprenden eles millor que Que aprendan eles galego. Sí.
Se dicíamos antes que o Cañizo é zona de bons froitos e bo gando, tamén o é de bons ríos e de boa pesca, así que xa podedes imaginar que para un home tranquilo e paciente como Faustino a pesca é o seu zen. A carón do río cambia o chip, tanto el como o compañeiro que case sempre o acompaña, José, o caixeiro. Pronto comezará a tardiña, e a medida que se aproximan ao río, os cantos de serea dos peixes oense con máis forza e van hipnotizando os ouvidos dos pescadores. Esa pesca é un vicio que se colle con outra. O sitio aquí é pequeno, pero é bon. Aquí moitos ven a mañá xa, o mellor sitio está ocupado. Se non se tira onde eles andan, eles, o refugio é o máis fondo e arredor das pedras. Eles son uns enchevivos. Mira que polo delgado andan saltando, pero escapan logo dali. Vas tirar e xa non está ali. Hai veces é tirar, uno, volver a tirar, outro. Pero a truta é moi fina. Non hai, pero a vista... No, estes son bons, estes son unhas trutas, E estes podense coller de todas as medidas, que a truta non, se non dé a medida, andan a rastro por abaixo, pois cando lle ven un cebo a rastro dele e lle vai ali, xa o están enganchando. No, estes saben ben, están ben sabrosos, Pois cada un ten que ter moita paciencia. Mira, este ainda está vivo, que se solto, mira. Bueno, pois sale. Vamos indo para lá, a ver se botamos a pieza. Sí. Isto é un invento teu. Sí. Explícanos que é isto, porque isto é un punteiro, bueno, son 2 punteiros, con chave. Unha de Sí. madeira e outra de metal. Sí. E como se te ocurriu isto? Para ter unha nota máis, para darlle que facer a todos os dedos, porque desta mão tocan os 4 dedos. Este é a sujeción. Sí. E desta outra mão tocan... Este non tiña onde tocar. Estaba folgado. Estes tocan todos. Dixo, pois este vou a dar que facer, que é esta. Probamos? Da mão dereita. Probamos? Sí. A ver, Este toca aquí. Mira. claro. Ah, aí. Proba unha vez. Ese é que dá a maiores, que esa non hai. Os gaiteiros sempre levan a pegada do lugar ao que pertencen, e neste, se nos fixamos nas beiras do camiño, hai moita uz, pero o mellor de todo é que con elas Faustino fai gaitas de uz. Entre as que construíu e as que mercou ten o garaxe da casa cheo delas, unhas para as festas rachadas, outras para momentos máis tranquilos, pero todas son resultado dunha vida de gaiteiro. Son as testemunhas que mellor falan de Faustino, por iso a escoida coma tesouros. De onde sacaches a primeira gaita? Pois, primeira gaita fizo un gaiteiro vello de Santigoso. Pero ti eras un neno, con que apagaches? Poumo meu pai, Ah, pagouche a teu Sí. pai. porque eu despois xa andaba a correr. Aí que había que ir correr, coas ovellas. Entonces, veu e mandoulle facer a gaita, vou a traer un día e eu andaba un monte coas ovellas. Sí? E E que cara se che puxo? Sí? E foron a buscar, foi miña irmá para quedar coas ovellas e eu vin a recoller a gaita. Traía o gaiteiro. Uf, Sí. mi má ainda se ríe ahora cando se acorda. Ainda se lle pon esa cara de ilusión, Entón, cando cheguei, dice, toma a gaita. Colleu a gaita. E cando me viu tocar, dice, que era un rapaz, isto xa é un gaiteiro. Pois un va tocar a gaita xa tocaba. A gaita que trocou nova xa tocaba. Dicíache tú a nai, que a señora Josefa, non era? Sí. Que non tocaras tanto que entretiñas os obreiros e os albañiles que andaban por aquí, sí ou non? Eso foi meu pai. Ai, foi teu Eso pai. foi meu pai que me botou a enseñarlle a ler aos obreiros para que segasen. Eu cheguei, puxen a cortar unha palla do millor que había, collía unha cana con unha navalliña, facía unha gaita, poño a tocar e eles... Pero mira o rapaz como tocaba as cancións que traían os obreiros por aí. E cando chega o meu pai, collos mirando, dice, home, sí, está ben, en vez de segar, estáis... Mira, escutando por rapaz, pero podeis segar a escutar igual. O ritmo do que toca. Sí. Entón, claro, colleron forza e segaron, pero ahora segamos.
chegou e abriuse a paneira, xa as vacas ou non? Home, a paneira agora xa non é sin razón. Bueno, se non estou facendo algo, non estou a gusto. Teño que, a ver, está aquilo sin facer, ou ali ainda se pode arreglar aquilo, ali ainda se pode fazer outra cousa. Que non che queda ninguna para atrás, non queda ninguna para atrás. Que hoxe non queda ninguna. Queda unha sola ben detrás. E aquí esa serra de arriba que hai agora está toda che de pinos, pois mantiña para aí 3.000 ou 4.000 cabezas de ganado. A ver, mira como traballa a terra, non vei? Así se traballa. E ten as galiñas detrás del, mire, andan tras del a ver que lle dá. A xente segue traballando a terra porque a agricultura foi sempre un dos puntos fortes do comercio desta zona. Os arrieiros levaban boa parte do centeo da vila para lugares máis baixos onde non se daba tan ben. O pan de centeo daqui sempre tivo e ten moi boa sona, e iso sabio ben Faustino. Non é froito do marketing, máis ben é froito da terra e de saber tratala. E que chamámoslle é unha aira de mallar. Cada veciño puña a súa meda por un lado e por outro, que daba ao centro libre para mallar. Eu ainda mallei cos mallos, antiguamente, cun pau. Pois desde aquí sacabas o pan, mallábase, limpábase e cos carros para casa. Cada un a súa paneira que tiñan para guardar o centeno e andando, a comer todo o ano. E que o centeno tiña que dar para todo o ano para comer a familia e o ganado tamén comía. Saía moi blanco, e que o centeno. Saía como centenilla, así. Este é o forno do pueblo. Toda a vida foi así. Arroxaban un forno, metían o pan e sacaban unha fornada de pan de 20 ou 30 pais, polo menos. Foches condutor? Fui condutor tamén. Foches xastre? De todo, anduve de todo. Que facías cando era xastre? E que antes había moito negocio polas feiras. Que había moito ganado e moitas feiras, e entonces había moito ambiente deso, todos os días as feiras. Pero agora deu un escasear o ganado, deu escasear a xente, entonces deixamos. Casi onde había 2 xastres quedou un solo. Pero ti que prendas facías? Facía traxes e pantalóns. Traxes a medida? Chalecos, si, traxes a medida. E daquela vendíase moitos traxes? Sí, Nas feiras, disme sí, que se vendía? Sí, hai que ir para o pueblo, para as festas. Había anos que para a festa non se daba feito. Ai, sí? Sí, non daba feito para o Pero pueblo. facíanse tantos traxes? Eu pensaba que se Sí, facía un porque para... Naquel tempo estaban traballando todo o ano e ganando para o traxe para o día da festa. Sí? O que se ganaba? A festa de ano. Eso mismo. Estaban traballando todo o ano para ver se o día da festa, o que non tiña traxe, dice que fixeches todo o ano, non traballaches nada. Ah, sí? O que non estrenaba algo na festa, o pobre del, é que non tiña. Non tiña donde valerse. E a muller do Ferreiriño, non hai muller como ela. E a muller do Ferreiriño, non hai muller como ela. De día machaco ferro, de día machaco ferro, de noite o ferreiro nela. Ai la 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 la. La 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 la. Tendo en conta que naceu nos anos 20 e que conserva unha memoria de precisión, Faustino é a historia viva da nosa música e pode contarnos sucesos incribles. Por exemplo, que no ano 54 veu ao cañizo un norteamericano chamado Alan Lomax. Aquel home dedicaba a maior parte da súa vida a viaxar polo mundo para recoller ca súa gravadora mostras do folclore mundial. Unha das súas gravacións foi esta. É Faustino tocando a gaita nunha festa no Cañizo no ano 54. E podemos oílo agora grazas a aquel americano chamado Alan Lomax, que xa daquela sabía apreciar o valor da nosa música. Moitos anos despois, Lomax volveu ao Cañizo, pero nunca esquecerán a primeira grabación. Contame eso, como foi eso? Pois estábamos nos tocando aí nun local que había aí, e presentouse ele aí, empezou a gravarnos a primeira pieza e repetíanos así rapidamente, nada máis que lle tocase a repetir o que nos tocaba. Aquilo era de maravilla, a primeira vez que Nunca viras un magnetofón, claro. Que víamos eso, sí, foi o primeiro ese que viñe hoy. Mira, cando vos puxeron a canción, a peza que acababades de tocar, que cara se vos quedou?
Claro, todos contentos, mira que cousa que... Mira, que trebello. Dice, o que falamos, o que se falaba, salía ali. E marchou e fizo unha cinta e foi a América, va. Estaba naquel tempo do noso pueblo na América, acabara de marchar de aquí, que estaba en Vigo, servindo. Sí. E era dique do pueblo, e chegou a América e veu coa cinta da América. Sí? Comprou unha ali na América. Acompañado pola súa muller, María Antonia, Faustino pasa moitas tardes na cafetería do hostal que rexenta María, a súa filla. Tendo a familia cerca, un ten a vida máis tranquila, iso din, porque tamén é certo que María lle encarga algún traballiño de cando en vez, e entón Faustino, que tivo 1000 traballos, saca a relucir as súas habilidades para arranxar todo tipo de avarías de electricidade ou de fontanería, tanto ten. É un manitas dos de antes, dos que xa non quedan, e ademais ten un bo socio, José, o neto, que herdou do seu avó o carácter tranquilo e perfeccionista. No hostal sempre hai que andar reparando cousas porque nada é eterno, e entón toca pasar pola ferretería. Estas ferreterías que ten de todo, pois a buscar cousas e amañámolas nós. Sí, porque senón, ás veces está esperando por un fontanero, e non che parece ali hasta cando el quere. Entonces hai que botar mau cada un arreglo os seus e pronto. Avó e neto transfórmanse agora en mestre e aprendiz. A sabedoría da vellez e a curiosidade da xuventude teñen traído moitos logros para a humanidade, así que as duchas do hostal a madrileña non van ser un problema. E menos co despregue de medios técnicos que levan na caixa de ferramentas. O proceso é o habitual. A experiencia pon o ollo e as indicacións, e o aprendiz a forza e a precisión. O asunto é que o arranxo non acabe sendo unha chapuza. Eu gustan as cousas ben feitas. Aunque tarde en facelas, pero as cousas fainse ben feitas, porque senón non me gustan as cousas mal feitas, Unha vez rematado o traballo, seguen con outros asuntos importantes porque José, aunque de pequeno xa acompañou algunha vez ao seu avó, está aprendendo agora a tocar con Faustino. Os veciños do Cañizo agradéceno porque gracias a iso volven a oír un grupo mítico do lugar, os Airiños do Cañizo. Tocar con meu abuelo, home, pois mira, era unha historia, non? Ibaste a un pueblo, facías a profesión, o pasacalles. Estes xa foron músicos hai tempo, pero xa o deixaron porque cada un marchouse por aí, agora volveron a recair un da min outra vez. Ten que arruar para diante. Xa o ves, apasionado coa música, coas cousas que fai, non para un momento. Un personaje. A ver un valso, a ver se marca aí. Tachi, tachi, tachi. Faustino tocou en festas de inverno, como os fiadeiros, en festas de verán, como as alboradas, sempre como cuarteto tradicional ou incorporando clarinete, pero poucas parroquias ou ningunha quedaron na Gudiña sen que tocaran os Airiños do Cañizo.
Eran profesionais e tanto tocaban repertorio tradicional como algunha peza que escoitaran na radio, porque o caso era facer festa, e diso Faustino sabe un mundo. Mira, tamén tocabades nas bodas. E quero que me contes como eran as bodas. Ibades a acompañar a novia? Íbamos a buscar os novios, íbamos á iglesia, e despois comíase, e despois de baile. Toda a tarde baile, de noite baile. E non había unha peza que a veces lle pedían os mozos aos gaiteiros para que lle tocaran a noiva? Sí, os antigos, porque levabas aquela cousa de que antes as que se iban a casar tiñan que ir vírgenes. Sí. Entonces, se non iban vírgenes, dicíanlle que non levaba o Virgo. Sí. E recordas a copla como era? Tocaban ya a pieza de Virgo non leva, Virgo non trai, Virgo non leva de casa de seu pai. Dicían que se lle tocase eso para fastidialas, aunque fose ao revés, pero bueno, levábanse as cousas. Pobres noivas. Aquelo tanto, facíanlle esas cousas para... Mira, marchabades por aí, dicíasme, polos carreiros, de lugar en lugar. Algúnha vez vostedes perdido pola noite? Que ibades para un pueblo, ibades de camiño para lá? Sí, íbamos para o pueblo era de Castiñeira. Sabemos que estábamos aproximados, pero non sabíamos para onde coller, porque non se vía. Conseguimos de facer unhas pitadas, así unhas pitadas moi fortes, de noite. Entonces, os mozos que estaban á espera nosa, tiñan unha bomba e tiránona. Tiran unha bomba, vimos onde saía a bomba, aí está. Tiramos dereito e xa fomos ao pueblo. Foi a señal que nos deron. Mira, e os reis como era? Como era dos reis? Os reis sí que era a festividade moi grande, que se xunta todo o pueblo para facelos, e cantan os reis de porta en porta, levan a música, sin o gaiteiro de diante non había reis. Eu toquei 8 días, já 9 días. 8 días seguidos? 8 días seguidos, toquei eu solo. A festividade era o día 6. E o día 5 a noite cantaban os reis de víspera, cantabanse. Xa se empezaba a produtividade de mañá, ibas a pedir o aguinaldo de porta en porta. De porta en porta? Pois os días era andar a alborada todos os días de mañá, comer a mediodía, e tocar toda a tarde e toda a noite. E como se aguanta esos 8 días? Ui, aguantaban 8 días, sí, porque mataban un par de vitelos grandes. E cos aguinaldos que lle daban, eso axuntabas todo nunha dispensa. Tiñan un encargado deso, recollía todas, pois repartían e daban comida todos os días. Facían hasta que se acababa eso. Mentre se acababa eso, había reis. Que aguante! Claro. E ti tocabas de día, de noite, seguido? Pois había que estar aí todos os días. Iso debía ser unha festazo tremenda, mi madriña. A festa, e nas freiras era a festa mellor que tiñan, e ainda ten. A zona aquí do Canizo, como unha zona fronteiriza, con Zamora, Portugal, apreciase os gaiteiros pois, un estilo un pouco mixto. No tipo de ornamentación, usa moito acento, en vez de tanto picado ca mao esquerda, un estilo un pouco máis nervioso de acentuar, de atacar as notas, non? Con máis ímpetu. Profesionales de música dicen, pero este home, onde aprendeu? Quen lle enseñou isto? Dos foras de serie desta xente que saiu e sin estudiar nin tal, o que chegaron. É un afillado meu.
co criamos e agora danos la lata, non veia pro que sirve para darnos la lata. Vamos co criar aquí. Para un gaiteiro, os amigos, o bo humor e a música son os medicamentos máis xenéricos e baratos que existen e un pode usalos toda a vida, non teñen contraindicacións. Todo o contrario, hai que tocar e tocar ata conseguir un bo repertorio para poder facer festa, para poder divertirse un e cos demais. Deixei isto hai casi 30 anos. E agora, despois de 30 anos que che volvo outra vez a entrar o gusanillo, o vicio da música eu creo que será das cousas máis que se meten máis na mente das persoas. O secreto para tocar a gaita onde está? Nace un gaiteiro ou está en practicar moito, en ensayar moito? Non, o secreto ten que lle nacer a un. Tens que nacer con el? Ten que lle nacer a un. Hai quen colle e toca, xa lle nace e toca. Eu tamén empecé, eu saquei eu solo, sin me enseñar nai. Hai quen lle está a enseñar e non a dá feita, aunque se lle enseñe. Non lle nace. Pero aínda que che naza, aínda que nazas con eso, como todo na vida, imagino que terá que ver tamén coa práctica. É dicir, se non ensayas, se non tocas... Despois de nacer, a práctica cada vez mellor. Mas faise mellor e faise, quer dizer, sin traballo ningún. Agora chegou un momento delicado, porque o que non espera Faustino é que hoxe María, a súa filla, amigos, veciños e parentes lle prepararan unha homenaxe sorpresa aproveitando a grabación deste programa. Están todos nerviosísimos, esperando ver a cara que pon Faustino. De momento, o home mantense serio. Aparentemente sereno, Faustino mantén o tipo. Hoxe non toca el, hoxe el escoita e son os outros os que lle tocan para homenaxealo. E a cousa cambia, claro. E pouco a pouco, na expresión dos seus ollos, empezamos a notar que a emoción vai por dentro. E iso, que isto non acabou, porque María, a súa filla, hoxe quere dicirlle algo ao gaiteiro que ten por pai. Gracias por toda unha vida, unha dedicación ao mundo da música, con toda a ilusión do mundo. Esta é unha emoción para min, o verme tan rodeado de tantos amigos. Aquí lle dou as gracias máis grandes que pode haber a todos. Agora sí, a emoción sae para fora e probablemente nin María nin Faustino esquecerán nunca este momento. Tampouco a muller coa que compartiu toda unha vida, María Antonia, tamén se emociona. Un acto que merecía, porque é un gaiteiro moi conocido nesta zona de toda a vida e creo que é un detalle moi bonito para ele. Conozco xa hai anos, cando andaba de recollida por as aldeas, e, bueno, já ten bastante repertorio. De feito, moitos grupos da Galiza, pois, que teñen recollido aquí no Canizo. Con 86 anos que ten, e velo aí, non? Que podes ir con ela a cualquier sitio, sempre che conta algo, sempre aprendes algo, é
está pa todo. O Faustino é meu pai. Non é meu padriño, é meu pai. Entonces, é unha cousa que te emociona e te jode pouco. A min criaronme de 3 días. A mí morreme miña moi cando nacín. E de 3 días, unha irmá del que está na Argentina, que morreu, falleceu tamén. E el foron os meus pais. Ver que hai persoas que lle valoren o seu traballo e o seu vicio e a súa ilusión de toda a súa vida, pois eu que sei, é o máis importante que pode pasar. Temos que recoñecer que a nós tamén nos gustou estar nesta homenaxe á medida de Faustino, familiar, tranquila, con moito cariño e sinxela. Sí, porque despois de 86 anos ca música ao lombo, Faustino considérase un gaiteiro sinxelo, pero as notas técnicas e cheas de sentimento falannos do virtuosismo deste gaiteiro vello que só se acada coa práctica e co corazón. Faustino leva toda unha vida facendo música pero sen facer ruído, facendo melodías preciosas sen apenas mover os dedos, e mentras, moi cerca pola autovía, o mundo segue correndo a toda presa.